Neste novo vídeo comentaremos as diferenzas entre tres tipos de preguntas que forman parte das probas da aula virtual. Son preguntas que veñen moi ben para aqueles módulos que conteñen exercicios nos que apliquen fórmulas e teñen que facer cálculos. Falo da pregunta tipo numérica, a calculada e a de fórmulas. Na aula virtual do curso atoparedes unha páxina que vos mostrará os exemplos que se escolleron para explicar a diferencia entre os tres tipos de preguntas. Para o problema 1 empregaremos a pregunta numérica, para o problema 2 a calculada e para a pregunta 3, algo diferente e complexa, onde incluímos máis cálculos, empregaremos a de tipo fórmulas. Na aula virtual tamén atoparedes unha proba creada cos tres tipos de preguntas. Comezamos explicando o problema co tipo numérica. E editando a proba, clicamos na configuración da pregunta. Unha vez dentro da configuración da pregunta, comezamos propoñendo un nome. Vemos o nome da pregunta, problema numérica e o texto da pregunta. Aí é onde escribimos o enunciado da pregunta cos datos do problema. Baixando, vemos a puntuación predeterminada, neste caso, deixámoslo en 1 por defecto, e a sección de respostas. No primeiro cadro, hai que escribir o resultado do noso problema. No segundo, o erro que lle podemos asumir. E no terceiro, pois a cualificación. Neste caso, é unha resposta sola e vai valer o 100%. E no apartado manexo de unidades, podemos decidir se queremos que a resposta inclúa ou non. Nese recadro, vemos as opcións que temos. As unidades non se utilizan de ninguna maneira, as unidades son opcionais ou a unidade debe ser dada e cualificada. Se se confunde ao escribir a unidade, podemos propoñer unha penalización de 0,1 como pon aí. E para introducir as unidades hai tres opcións. Pode a escribir, pode a seleccionar dun menú desplegable ou pode seleccionar dentro dun menú de escolla múltiple. Tamén podemos elixir se as unidades se poñen á dereita ou á esquerda. E despois na sección de unidades poñemos as unidades correspondentes. Aquí temos que explicar unha diferencia importante, e é que o programa, o sea, a aula virtual diferencia entre mayúsculas ou minúsculas. Entón, se a unidade é con mayúscula, os alumnos van ter que escribirla con mayúscula, porque se escriben con minúscula vai dar erro. Vale, e se é con minúscula, pois terán que escribir con minúscula. A unidade principal ten un multiplicador de 1, e despois, se queremos que poidan poñer múltiplos e submúltiplos, pois teremos que poñer esa unidade, como se debe escribir, e o multiplicador dese submúltiplo. Por exemplo, aquí, os milivoltios é o multiplicador 1000. Se nós temos especificado na proba que poden realizar varios intentos, pois nesta sección de intentos múltiples é onde establece pois a penalización para cada intento. Unha vez configurada a proba, pois podemos guardar os cambios e continuar editando ou facer unha vista previa da proba para ver como verían os alumnos. Na vista proba comprobamos pois, que os resultados nos dan correctos. Escribimos a nosa resposta e escollemos a unidade. Agora imos comprobar a configuración da pregunta 2, que é de tipo calculada. O enunciado xa veredes que é o mismo, pero cuns pequenos cambios. A diferencia principal entre a pregunta numérica e a calculada é que nesta o que imos poder facer é que escolla os datos dentro dun grupo de valores. E por iso no enunciado da pregunta podedes ver aí como a R, que se correspondería co valor da resistencia que temos que sería que puxemos antes de 8 ohmios, ahora ven entre chaves e cun nome da variable.
esta variable é R minúscula. E a intensidade pois ven entre chaves e coa I minúscula. Como na pregunta anterior, temos o apartado de puntuación predeterminada, que deixamos por defecto, e o apartado de respostas. Neste caso, hai unha diferencia. En vez de poñer o resultado, o que poñemos é a fórmula que se emprega para obter ese resultado. E non hai que escribir o signo de igual. Vale. Ponse a variable que nos creamos, que é I, por a outra variable que creamos tamén, que é R, e entre chaves como as definimos no enunciado. Despois podemos especificar o erro de tolerancia. Se traballamos con decimais, pois establecer o número de decimais. Neste caso, poñemos números reais con 2 decimais. Agora quedaría irnos ao manexo da unidade e, para diferenciar un pouco de como fixemos na pregunta numérica, ahora imos a especificar de outra maneira a unidade. Neste caso imos facer que o alumno teña que escribir a unidade, polo tanto escollemos o elemento de entrada de texto. A configuración de unidades quedaríanos igual. Fixádevos neste caso que puxen a V minúscula, vale? E imos facer varias probas para que vexades o que daría correcto e o que daría incorrecto. Unha vez definido todo iso, guardamos os cambios e levaríanos a outro menú, que é onde vamos a escoller eses intervalos de valores para as nosas variables que creamos entre chaves. O Moodle chamalle a estas variables comodíns, e vos que vos aparecen aí comodín I e comodín R entre chaves. Nos recadros de cada comodín deixamos a configuración por defecto, que é que usará o mesmo conxunto de datos privado que antes. No apartado de sincronizar os datos de conxuntos de datos compartidos, temos especificado non sincronizar. Neste caso é que se houber algunha outra pregunta que empleamos os mesmos comodíns, poderíamos sincronizar para que colleran eses mesmos valores. Clicamos en páxina seguinte e aparecevos os comodíns con intervalo de valores e as posicións decimais que queremos e a súa distribución. O primeiro recadro marca un exemplo, que é o que vai a ter como referencia para o primeiro cálculo, que vexamos que vai todo correcto. E despois eleximos un intervalo de valores. Neste caso está entre un mínimo de 1 e un máximo de 4. E as posicións decimais eu puxen 0. No apartado de parámetros de tolerancia nas respostas, vedes o exemplo, fai a multiplicación de I por R e colle os valores que ten de exemplo de referencia, 1,71 por 7,91, e o resultado que daría a resposta correcta. Se clicamos en amosar máis, pois aparecevos eso, a tolerancia ao erro, en 0,005, o tipo de tolerancia relativo, e se a resposta ten decimais, os cantos decimais queremos que teña. Agora só teríamos que engadir a cantidade de elementos que queremos que teña para escoller ese intervalo. Entonces, no apartado de engadir, na primeira parte eu marcaría por defecto sempre forzar a rexeneración de todos os comodíns, e en engadir elemento, pois no recadro branco escollería o número de elementos que eu quero engadir. Neste caso escollo 20 e xa veredes como se engaden os elementos que xa había engadido antes. Así o conxunto pasou de ter 19 elementos a ter 39. Entón hai 39 opcións para obter os resultados. E aí aparecemos outro exemplo. Colleu o valor de 1 e o valor de 3, fixo a multiplicación e esa sería a resposta correcta. Unha vez modificado todo e guardado todo, guardamos os cambios e vemos a vista previa para ver como se vería esta pregunta. Fixadevos que ahora non hai desplegable para as unidades, entonces nós poñemos o valor e escribimos a resposta. En primeiro lugar,
vedes que escribín a unidade con mayúscula. Entón, dame erro, porque a unidade estaba especificada en minúsculas. Volvo outra vez a configuralo. Agora escribo V minúscula e comprobo. Agora a resposta é correcta. Aquí quería tamén especificar unha cousiña. É que se nos escribimos a unidades separados por espacios, non hai problema. O sea, podedes poñer espacio entre o número e a unidade que daría correcto. Por último, entramos na configuración da pregunta 3 de tipo fórmulas. Propoñémoslle un nome e no apartado de pregunta principal escribimos o enunciado do problema, da mesma maneira que na de tipo calculada, poñendo os datos entre chaves para logo poder definir as variables correspondentes. Como podemos comprobar no enunciado, este problema consta de 3 partes, na que os alumnos nos terán que dar 3 solucións. Logo, expandimos o apartado variables para dar valores aos datos do problema. Teremos 4 variables, V1, R1, R2 e R3, e necesitaremos un conxunto de valores para estas variables. A diferencia entre a pregunta calculada e esta é que aquí damos os nosos valores que queremos no apartado variables aleatorias. Por exemplo, neste caso, decidín poñer só 4 valores para cada variable, entre chaves, separados por comas e cun punto e coma despois de definir a variable como vedes. Automáticamente cada alumno, cando realiza a proba, obterá aleatoriamente algún destes valores recollidos de aquí, como datos do problema a resolver. No apartado de variables globales, escribiremos as fórmulas necesarias para resolver o problema. Quedádevos co nome da variable que definides aquí, porque aides ter que usar no apartado da solución. Ides poder definir as fórmulas de xeito global neste apartado para todas as solucións, chamadas partes nesta configuración, ou ben ides poder crear as fórmulas correspondentes a cada parte no apartado de variables locais. Entre estas dúas opcións atoparedes unha diferencia, non para o resultado final, senón para a comprobación de distancias entre as variables, que se atopa ao final da configuración da pregunta, e do que falaremos máis adiante. Neste problema imos ter 3 partes, a primeira para o cálculo da resistencia total, a segunda para a intensidade e a terceira para a potencia. Clicamos na parte 1 e configuramos esta solución. A marca é a súa puntuación, por defecto un punto. O texto da parte é a frase que escribimos xusto antes do recadro onde o alumno terá que dar a solución. O tipo de resposta entre as diferentes opcións eleximos número, e a resposta co nome da variable creada no apartado variables globais. Poderíamos decidir se usar unidades, neste caso non, e definimos o erro relativo nun 0,005. Se amosamos máis, veremos a sección onde, como vos comentei antes, definiríamos as variables locais, ou fórmulas para esta parte en concreto, se é que non os fixemos nas variables globais. Tamén atoparíamos nesta sección o feedback que lle daríamos ao alumno, por defecto en branco. Tanto a parte de 2 como a parte 3 configuraríamolas do mesmo xeito. Máxima atención en escribir ben o nome da variable na resposta. Se quixéramos máis partes, só teríamos que clicar no apartado de 2 partes máis. No apartado da configuración de unidades, definimos a puntuación que restamos por ter o erro na unidade, e escollemos o Sistema Internacional como referencia. Na comprobación da instanciación entre variables, poderíamos ver un listado dun número elexido entre nós de combinacións entre os datos ou valores das variables e os resultados obtidos. Isto é moi útil para a súa creación, xa que nos permite poñernos en diferentes situacións e facer unha comprobación a fondo do problema.
E aquí está esa diferencia entre as opcións das que falamos. Escolle crear variables no apartado de globais e non dun xeito local. Se o facemos da primeira maneira, danos erro, como podedes comprobar. Por iso, eu normalmente, a non ser que este 100% seguro de que configurei todo correctamente, defino as variables localmente para cada resposta ou parte. Vou facer os cambios para que vexades como sería esa instanciación. Podedes marcar unha fila para comprobar mellor todas as variables. E abaixo estaría o enunciado do problema, cos valores dos datos desas variables. Finalmente, realizaríamos unha vista previa no problema e gardaríamos os campos. Ata aquí o vídeo de hoxe. Moitas gracias pola atención e un saúdo.